Continuamos no Faladoiro, hoxe estamos a conversar sobre legislación e patrimonio un pouco a raíz do caso de Pontesarela, o que a xusticia obriga a derrubar o 65% desa intervención. Falábamos neste tempo que a disposición desa obra realmente non ten un carácter de sacarlle máis beneficios á obra en sí. Incluso sería máis barato axustarse a esa definición exacta de ampliación. Sí, pois tes razón, porque hai máis cuberta, hai máis cimentación, e iso costa diñeiro, non? Hai máis fachadas, que iso costa diñeiro. Por lo tanto, un ánimo de lucro por encima dos dereitos que ten outro administrado non o hai. Por lo tanto, volvo a repetir que é un problema de meterse a fondo no territorio, na paisaxe e nos procesos que se identificaron en construcións preindustriales aí. E esos procesos, en un caso convén subir hacia arriba, en outro poñer outro elemento e tal. Eso é as entrañas estéticas e históricas dese elemento que, que repetir, non lo dixemos, pero é un elemento catalogado, que por as súas circunstancias especiais e os seus procesos non se pode meter un plan general e delega a ejecución dun plan especial. Ese plan especial estableceu aí, volvo a repetirse, puso unha información ao público, houve un período de alegacións e despois unha aprobación polos organismos competentes, municipal e despois urbanismo, da Xunta de Galicia. Por lo tanto, eu penso que iso é imprescindible telo presente á hora de seguir reflexionando por isto. De todas formas, o que dices ti, de entrar en aspectos máis generales, no momento que se está facendo un plan especial, eu penso que é moito máis interesante para os nosos amigos da ciudadanía, non? Dicíame unha vez, xa que teño que o decano de Xeografía e Historia, dicíame unha vez un profesor de Historia, of the record, que temos un exceso de respeto polo patrimonio, non? Que ás veces temos un exceso de respeto polo patrimonio e que se somos máis papistas co Papa acabaremos todos vivindo en casas do século XVIII ou do século XX, cando a construción, como todo na vida, evoluciona. E aí hai grandes intervencións hoxe en día. Bueno, a min particularmente a intervención dese cubo que é o CEGAC ao lado do Museo do Pobo Galego pareceme magnífica, non? Pero temos un exceso de respeto polo patrimonio. Vamos xa que temos o profesor, ele o que sabe realmente de... que fale. Vamos a ver, eu creo que quizáis o que pasa é que nunca estivo o patrimonio tan protegido e nunca estivo tan amenazado como agora. Curiosamente, canto máis normativa temos, máis amenazas tamén temos. Por que? Quizás porque temos tamén máis capacidade destructiva e constructiva nas nosas mans. A valoración do patrimonio é unha toma de conciencia e de posición nun momento dado. O que é absurdo é pensar que a toma de posición que adopto eu é inamovible en relación de cara a un futuro. O que sí hai que facelo é con un sentido crítico e de responsabilidade. Por iso, o que se fai co patrimonio é analizar caso a caso e tomar as decisións correspondentes que en ese momento se consideran as máis pertinentes. O cal non quere dicir que 20 anos despois esas decisións se amosen como erradas. O problema de plasmalo tal como plantexabas ti e como plantexaba ese compañeiro meu é a utilización torcediceira do sistema. Se ti dis que todo é patrimonio e, polo tanto, nada é patrimonio, ao final poderemos facer o que queiras. O que ten a sociedade a obriga é de decidir cal é o seu patrimonio. A pregunta é quen ten que decidir cal é o seu patrimonio. Aí, lóxicamente, eu iría máis alá da ciudadanía, quen o ten que decidir é a comunidade. É a comunidade con un sentido, lóxicamente, informado, aquilatado e definido, asumindo tamén un feito. Os historiadores da arte, sobre todo a xente que traballa en patrimonio, temos un celo conservadorista moi alto, pero temos que asumir algo tamén que é moi importante. O patrimonio é un fenómeno dinámico e vai cambiando cas sociedades. O que non vale o argumento é decir a fachada do Obradoiro é unha intervención patrimonial, porque a fachada do Obradoiro é unha intervención arquitectónica respetando a concepción interior da catedral, pero é unha intervención arquitectónica. Seguramente Fernando de Casas non tiña unha conciencia de decir estou facendo patrimonio. Sen embargo, nós si a temos. E a nos obriga é reflexionar sobre esa construcción en termos patrimoniais. O que recibimos e o que queremos deixarlle de cara ás xeracións
futuras. Eso, ao final, é un problema, e Iago sabe moito máis, de decidir o que é a autenticidade dun monumento e que é a identidade dese monumento. A autenticidade é todo o proceso que vai dende o momento da súa construcción hasta o momento de use. A identidade é o que nós, desde a nosa perspectiva, lle engadimos a esa autenticidade. Por lo tanto, pode cambiar, é o factor variable que o marca. Por eso, no patrimonio, incluso neste caso, eu penso que o problema é o análisis dos casos concretos e específicos cas solucións concretas. A norma, por eso dicía, non é que o fallara o procedimento. A norma di unha cosa, o procedimento faise e tomanse unhas decisións que despois poden ser revisadas porque a norma vulnérase, porque os procedimentos non están de acordo. Pero despois hai outra responsabilidade que é máis aló do que é a propiedade privada, que é a propiedade común. É dicir, se falamos desto como patrimonio, non falamos porque se sea de alguén, senón porque consideramos que é de todos. E se é de todos, a pregunta podese volver a inversa, é dicir, vale, e se o derrubamos, que vamos a facer? Porque, claro, pode darse o caso, vale, o derrubamos e o deixamos ali morto, co cal o que acabaríamos facendo é un persuízo de cara a ese patrimonio e esa interpretación paisaxística. Por iso, cando se traballa con patrimonio, hai que pensar que a diferencia do que é a propiedade privada, estás traballando con un ben común donde hai elementos xeohistóricos que non afectan a un individuo, senón que afectan a un grupo. Claro, ese grupo chega a unha toma de decisión. Volvo ao mesmo caso. Por que isto estaba arruinado nun momento dado? Porque a comunidade que o sustenta, nun momento dado, deixalle de dar a precio. En un proceso posterior, a comunidade decide darlle a precio de novo. Vamos a ver. Eu penso que hai que poñer, esclarecerlle a ciudadanía o seguinte, non é o mismo un mueble histórico, artístico, ben de interés cultural, que un ben de interés cultural referenciado a un edificio que está en permanente construcción por a súa propia historia, ou un casco histórico, ou un territorio histórico. A nosa lei ten moitas figuras de protección de bens de interés cultural de soporte territorial, moitísimos. Bueno, dito isto, eu penso que se está un edificio en funcionamento, por exemplo, San Martín Pinario, é un edificio que está que non é Vic, pero podía ser Vic. Aí explique o que é Vic para que a xente... Sí, bueno, claro, para que a xente entenda. Ben de interés cultural, claro. O que antes se chamaba de forma xenérica monumento. Pero bueno, eu penso que a xente isto se coñece, por sorte, bastante ben. Bueno, entonces, como podes facer un proxecto en San Martín Pinario? Pois comprendendo de abondo todos os procesos que están aí, históricos e actuais. E nas caracterizaciones de tipos de ben de interés cultural, ahora xa podo decir, porque xa a caracterización de ben de interés cultural, temos que partir deses valores fundacionais e funcionais. Algúns xa transmutados en outros, pero que tens que facer unha conservación crítica de eso que a ciudadanía quere que sexa Vic, e entonces, intentando comprender esos procesos, non é o mismo que actuar sin, digamos, de forma estática e por plantillas, non? Eso. Entonces, a cidade é un órgano vivo, o territorio é un órgano vivo, e, polo tanto, un plan general, un plan especial, en este caso, ten que captar de forma intensa e profunda cuáles son esos intereses, digamos, e esos valores de fundacionais históricos e actuais. Por exemplo, de facer un plan especial para ahora, tendríamos que ter en conta esa, digamos, pérdida de identidade do noso monumento do conjunto histórico por un exceso enorme, e non me complico a vida, e porque non me complico a vida en dicir en que un monouso de hostelería, etc., ao final xa non é no noso casco histórico. Pero isto danos para outro debate, Sí, pero ilustra moi ben que hai... Quedamos os 4 outro día, os 5 e volvemos No, pero eso é un bo exemplo para saber que non se pode facer. Esas pedras están colocadas, están usadas e foron postas unha enriba de outra para resolver un tema de funcionalidade e uns objetivos fundacionales, ¿no?, de que están aí. Por lo tanto, eu penso que comprendendo así o patrimonio non debe de asustar nunca
ese aspecto que dicía vostede na iniciación desta segunda fase, non? Tamén o que eu teño escoitado moitas veces a moita xente da rúa que vais a meter nunha rehabilitación, non me refiro a rehabilitacións que durante moito tempo fixo o consorcio, sino a refacer unha casa, é a historia de sempre. E claro, que teño que deixar a fachada. Isto é tamén outro dos temas de legislación e patrimonio que penso que a xente da rúa... Bueno, realmente non é que teña que deixar a fachada, senón que o primeiro que ten que entender que está ou que vai vivir nunha edificación que pertenece, que leva uns séculos construído, que pertenece a unha traza histórica e que eso é o que hai que proteger, ese solar, esa edificación, esas fachadas. Pero isto non ten un pouco de Almería, quero dicirche, de manter no, o exterior... Precisamente por eso estou dicindo que non é únicamente a fachada, sino o que hai que manter, o que hai que estudiar é por que existe ese parcelario. Porque antes falaba Iago e decías, ese outro debate. Non, é o mesmo debate. O tema dos usos no plan especial, dos usos da cidade histórica, é o mesmo debate. Falamos de patrimonio. Hai un excesivo respeto ao patrimonio? E digo... Bueno, vostedes falaran ao principio da súa legislatura falouse algo de limitar o uso de certo tipo de establecementos no casco histórico, non? Sí, xa se aprobou esa decisión. E eu creo que o que hai que entender é vivimos unha cidade que é patrimonio da humanidade, non unha cidade calquera, asumámolo. E a cidade é patrimonio da humanidade non só polos seus monumentos, os BICs, que decía Iago, sino polo seu entramado constructivo, urbanístico do seu momento, a organización das rúas, os rueiros que saen cara aos camiños que accedían á cidade, é todo a estrutura parcelaria, as edificacións, o caserío máis modesto, máis pequeno, o caserío máis relevante. Todo eso que fai un conxunto que sexa patrimonio da humanidade. Por lo tanto, todo eso temos que conservalo, pero sobre todo, algo moi importante, temos que conservalo con vida. Por eso a veces, cando falamos, onde está o respeto? Pois eu creo que cando hai que conservalo con vida, temos que entender que, por exemplo, a xente que iba nese casco histórico, pois terá que ter unhos servicios que permitan que viva. Teremos tamén que permitir que non haxa unha especulación polos usos hoteleiros, de tal forma que sexa imposible o uso de vivenda, porque como todo mundo que ten unha casa, unha vivenda, unha edificación na cidade histórica, di isto é perfecto para un hotelito con encanto. Co cal, todas as edificacións da cidade histórica teñen un precio totalmente desorbitado que fai imposible que se rehabilite para vivir. Por lo tanto, é necesario, cando falamos de respeto ao patrimonio, respetemos todo o construído que ten un valor patrimonial e o que ten tamén valor patrimonial é que siga estando habitado. Se cambiáramos os usos totalmente, houbera un monocultivo turístico, deixaría de ter o valor que ten o patrimonio, que é todo construído, o valor das pedras, o valor do construído, o valor da traza histórica, do parcelario, e tamén é moi necesario que non caer en eso que en outros lados é fachadismo, de decir, manteño a fachada, unha ou dúas parcelas e facemos un hotel aí que é perfecto. Claro. Non, temos que intentar que na cidade histórica siga vivindo a xente, siga vendo a mezcla dos turistas e os residentes. Por lo tanto, non é un debate tan pa outro día, sino que sempre que falamos... Pero é para ter tempo tamén. Sempre que falamos do patrimonio hai que falar dos usos dese patrimonio, dos usos da cidade histórica. O que me estaba vindo a cabeza, por exemplo, en pleno casco histórico, unha intervención que o meu parecer, alónxase bastante das intervencións que se fan normalmente, que é a de correos. Non. Non? Bueno, é difícil de entender para un cidadán medio claro, que eu estou falando como unha casa e teñas que cambiar as ventanas e que che exixan que sexa de madeira e que despois chegue unha intervención pública na que hai máis recursos, hai unha folgura económica e que poñan ese tipo de ventanas ali no medio do franco. En cambio, no interior é un exemplo do que eu estou a dicir e que o concelleiro me está apoiando, incluso tamén. Pero xa sabes que eu son un elemento en discordia. No, pero... Eu veño aquí como polemista. Pero sabemos que xogan no mesmo equipo, na mesma camiseta. Por que no seu interior é un exemplo? Porque, mira, eso naceu, esa reforma, a que nos heredamos, naceu para un servizo de correos. E todo o que se variou no interior é demandado polo propio uso. Que ben que siga sendo esa oficina de correos. O correo se funciona de outra maneira, gracias a Deus, non van en diligencias, non? Estamos aí, non? Bueno, para mí un tema secundario que a carpintería se de aluminio lacado ou de madera, en este caso é secundario. É ben certo
que se recomenda de forma xenérica que sea de madeira nas normas. Pero bueno, pero en cambio, sí é un proceso moi interesante saber como Correos está dando un servicio que equilibra e compensa a esa calle que é estrictamente de bares, que eso é contrario á propia historia deste conxunto histórico e desa rúa. Bueno, a planta baixa desa rúa tense bastante lonxe xa que esa dedicación en bares, non? A zona húmeda, non? Pero por riba vivía moita xente, non? Bueno, eu penso que aí sigue eso posto en vida, a xente ir a Correos, ao registro, non sei que e tal, dalle unha vida que compensa ese uso único, que, sí, especializado, super especializado. No? De todas formas, eso, os bares son propios da identidade desa rúa e desa zona, sí, pero en demasía. Ao que mantén aí todavía a identidade desde dun evento recente é Correos. A mí me parece moi interesante. E se ben é certo que ten algún aspecto de tipo, como a carpintería, etcétera, etcétera, ten outros aspectos de innovación nova, modélicos, e que debemos de celebrarlos, que é esa fachada cega, muda, de pedra que hai aí, un exemplo magnífico de actuación. E, ademais, con un xogo da pedra, creando unha certa estética colocada na fachada, nada barroca, pero sí deste momento, del momento moderno, do racionalismo, aunque a pesar se hagan cousas demasiado excitables, ¿no? E te excitan, ¿no? Eu sei que penso que en ese aspecto está ben. O importante é como o reto do concelleiro é como se restaura esos usos que eran habituais na historia deste conxunto histórico e disminuendo o uso tan especializado e único que está collendo o casco histórico, que están a hospedería, sin ir contra a hospedería, que está moi ben, pero hai outras cosas que tamén son un pouco que hai que poñer enriba da mesa, que son as supertiendas de especialidade de recordos, ¿no? Que ademais non son recordos con estilo, e é unha palabra fea. Temos comunicación mental, estaba pensando exactamente o mesmo, exactamente o mesmo. Por eso escolleu vostede moi ben aos territorios. Pero nese sentido, no que decía Jorge e Iago, hai unha cousa importante, é dicir, a cidade ten que manter todas as súas funcións. No momento en que pase solo a depender dunha función, se sea turística, se sea administrativa, se sea só de ensino, automáticamente non será a cidade na que nos recoñecemos. Que ese é o gran problema. Pregunte, Santiago recoñécese como unha cidade de que tipo? É unha cidade universitaria, é unha cidade administrativa, é unha capital ou un centro religioso, é un centro comercial, é un centro social de comunidade da xente e de moitas trabas psicolóxicas. Basta pensar onde quedamos se temos que quedar no Toural. Lóxicamente quedaremos nun punto, ou nun soportais ou nos outros, non vamos a quedar na esquina do Freud. É dicir, o uso do espazo por parte da ciudadanía... Pronto nos uso que vai a abrir de novo. Exactamente. Por exemplo, eso, non? Eso é unha da parte. Despois hai outra parte que todas as cidades históricas teñen un reto e que forma parte, digamos, dos indicadores de boa saúde dos centros históricos, que é o diálogo co novo. O novo e o vello teñen que convivir. Non podes decir, non, eu vou a quedarme única e exclusivamente co vello, porque automáticamente o que estás facendo é conselando a cidade. E tampouco podes abocarte directamente a decir vamos a explotar todo cara ao novo, porque automáticamente perdes o sentido da cidade. Lóxicamente, aí está ese sutil equilibrio que é moi difícil de conseguir, e que eso é o que a administración, os arquitectos, teñen que facer con un proceso de debate, de reflexión, e de algo que eu insisto sempre que é moi importante, que é moitas veces o que falta, de educación. É dicir, de educación e formación por parte da administración de cara á cidadanía. Xa que teño aquí o Concelleiro de Espazos Cidadáns desta cidade, cara, o casco histórico hai moita xente que, ou hai xente, isto de moita ou pouca, hai xente que fala dun estancamento despois deses anos dourados de rehabilitación. Hai quen fala dun estancamento polo momento que se está a vivir, por unha excesiva norma, realmente por unha excesiva proliferación de tipos de negocio. Realmente vemos todo moito máis negro do que está, é o que nos toca e miraremos como sair adiante.
Eu creo que estamos nun momento no cal hai que ter moito cuidado porque para destruir é moi fácil. Vivimos nunha sociedade na que destruimos con moita facilidade. Houve un momento en que esta cidade foi recoñecida pola súa labor de rehabilitación do caserío, da vivenda, porque todavía había moita xente vivindo nesas edificacións e había un traballo de rehabilitación. Últimamente, pois moitas desas grandes edificacións hai ese movimento especulativo. Antes era posible comprar unha edificación e rehabilitala para vivir. Hoxe en día, así como o precio da edificación de segunda man baixou en todos lados, na cidade histórica de Santiago subiu o precio da edificación. Por qué? Por ese motivo de un uso seguro. Ou alugar. O alugar, simplemente. O alugar. Quero dicir falábame dunha praza moi céntrica de aquí, un apartamento rehabilitado, sí, pero 1.500 euros ao mes. Claro. Quen pode pagar 1.500 euros ao mes de alugar? Onde está ese precio? Ese precio de 1.500 euros ao mes é algo que ten moito que ver con cal sería o precio de aluguer para un visitante, un turista, Airbnb, por exemplo. Sí. Calquera aluguer dese apartamento por días, que ahora mismo con as ferramentas informáticas podes ter ese apartamento alugado con un uso turístico e rentabilizar os 1.500 euros. Ese é o problema que temos na cidade. O ideal sería que aí pudera haber un apartamento cunha familia, con fillos, que fixera a compra, que vivira aí. Aí é onde un dos puntos máis importantes que nos fixamos como goberno, como reto, é, cando falamos de manter a vitalidade, primeiro, unha medida de ver que usos podemos permitir e cales temos que decir, mira, hoteles ata aquí, nesta zona, xa chegamos, non. E outra cousa, como introducir poboación. Ver, por exemplo, posibilidade de intervir en certas vivendas, rehabilitar e poñer en aluguer. O importante é manter a vitalidade, que siga habendo habitantes que poden estar vivindo na cidade histórica. Por lo tanto, o precio eu creo que ven pola oferta e a demanda. Se un ten unha expectativa de alugar por 60 euros o seu apartamento todos os días, 60 por 30, 1.800, pois mira, eu unha página en internet e alugo o meu apartamento todos os días, e iso é o que temos que combatir. Temos que pensar no interés común. Moitas veces se di, pero aí hai unha persoa que vive deso. Pero a min o que me preocupa realmente é o interés común. Preocúpame o futuro da nosa cidade e temos que tomar medidas pensando no medio e longo prazo, non no corto prazo. Pechando, non, temos que ir pechando xa esta mesa, pero quería pechala cunha pregunta, volvendo un pouco á orixe de toda esta... Toda a mesa ou este apartado da mesa? Esta toda a mesa, toda a mesa. Volvendo un pouco á orixe desta conversa, un supoñía que cando iba a facer unha intervención, non, contrataba un bo arquitecto, facíalle uns bons planos, unha boa... que imos ter tamén que contratar a un bo abogado para saber que... Por suposto. Ti tiras para casa, non? No, porque en todo caso, isto quero que quede moi claro, en todo caso, ti se faz unha actuación amparada con licencia e un magistrado considera que esa licencia é nula, existe un dereito indemnizatorio. É dicir, non é que eu presento unha licencia, que madean, construa, que haxa que demoler e que me teña un perxuicio, non? Despois o sistema, pois, legitima a esa persona para que demande ao Concello ou a administración correspondente para que lle satisfaga os danos e perxuizos. Sinto, pero a xente ten que saber. Iago dicía tamén rotundamente que non é tan necesario un abogado. Non, é moi necesario, pero para defender e introducir un bo proxecto de restauración, unha boa defensa dos diferentes usos dunha cidade histórica, porque para estas cuestións tamén necesitamos abogados, porque os abogados defenden os intereses individuais e os intereses e bondades colectivas, que tamén hai que ter abogados para eso, e eu penso que o abogado, o importante, como decía Einstein, o importante da ciencia é o uso que utilicemos da ciencia, o importante dos abogados é o uso que se haga dos abogados e dos arquitectos, polo tanto, eu penso que... O urbanismo, que quero decir unha cousa sinxela, o urbanismo dícese que é unha disciplina multidisciplinar. Para facer un plan xeral, fai falla abogado, arquitecto, enxeñeiro de camiños para dimensionar o tráfico, historiadores, xeógrafos, arqueólogos, economistas para determinar se son rentables ou non. A nosa lei magna, que é a Constitución e o Estatuto de Autonomía, dice claro que hai que defender o acceso cultural da ciudadanía aos valores da cultura.
e o patrimonio é un elemento de cultura material importante. Se necesita tanto o apoio de abogados para defender os intereses particulares como os intereses colectivos de acceder permanentemente a ese uso de emoción que provoca a cultura, non? E, por lo tanto, eu penso que a abogacía é sempre importante e unha boa lei que defende os intereses de que sempre os dereitos de acceso á cultura estén garantizados, eu penso que é moi importante, e as leis que desenrolan esos aspectos e esos artículos non as pode facer un arquitecto, temos que facer un magnífico abogado, non? Bueno, creo que hai que facelas entre arquitectos e abogados. Ata aquí, Juan Monterroso, moitísimas grazas por vir. Diego Seara, un placer. Jorge Duarte, moitas gracias. Reatoparte despois de cando querades aquí estamos. E Pablo López, que has fichado de polemista. Sí, para meter caña. Asesor permanente. Xa me puideche des na esquina, sabes, para que non... Quedas fichado. Da parte de legislación, escoitamos varios puntos de vista e ao final quedámonos nunha soa palabra que era ampliación. Eu, da parte de patrimonio, respecto a cada un de nós, aos cidadáns do que se ocupa o equipo de Jorge Duarte, quedaríame co que dicía o señor Monterroso, educación, que sempre nos fai falta aprender un pouquiño máis. Marchamos, isto foi o Faladoiro, estamos en Correo Televisión, sexan moi felices.